Rematou a Semana Santa e con ela gran parte dos actos relixiosos que se celebraron ao longo destes días na comarca. Un dos máis destacados é a coñecida procesión dos Caladiños en Chantada, un acto que organiza a Cofraría de Xesús de Nazareno e a Virxe das Flores. Os pasos percorreron as rúas da vila na tarde do Venres Santo. Como ven sendo habitual nos últimos anos, a Dolorosa e o Santísimo, carrexados polos cofrades, percorreron as rúas da vila para finalizar na Igrexa Nova, o que tamén foi punto de partida da procesión. Deixámolos cunhas imaxes desta celebración.
Gracias.